Hoxe temos moita fame e non sabemos que comer. Se nos dades unha hamburguesa é mellor morrer. Bomba! A hamburguesa non é mala, é un bo alimento. Si queres preparala, só necesitas un momento. Bomba! Coidado ca hamburguesa. Coas sementes podes te afogar. Preguntalle ao Cibrán. A ver que vos vai contar. Estamos aquí no comedor, que nos deron de comer hamburguesa. Pero estábamos falando todos que é mellor o peixe con mayonesa. Bomba! Hoxe estábamos en clase falando de hamburguesas. Casi nos meten un parte por non facer as tarefas. Bomba! A hamburguesa é como o vasalo, que é un moito o quero. Antes que comer pizza, prefiro beber veneno. Espera. ¿Cómo empezaba? Ai, a pizza, que boa está. Pero penso na hamburguesa e dame ganas de vomitar. Ríete tú do Bob Esponja, que fai aquelas hamburguesas. Nos temos lo marco que son vianesas. Bomba! Gústame a hamburguesa. O corto a caserra. Non me gusta a pizza. Sabeme moita terra. Non te metas con oso Johnny. Non mete ningún gol. Pero que sí que lle gusta. E comer pizza non me son. Eu vou ir a cenar. Vou cenar unha hamburguesa. Como me poño a pensar na pizza. Vai me dar dor de cabeza. Bomba! O Martiño mentiu moito. O Roberto ten razón. Como volvo a decir iso. Metémonos no balcón.